grandes rasgos, sin meterme moito en especificar, sería unha forma de construir de un xeito sostible e acorde coa zona na que estamos ou coa paisaxe e non crear o residuo que xenera outro tipo de construcción. A partir de aí, ábrese moitísimo o campo de especializaciones e de materiais que tanto antigos como novos e que están ahora en investigación, pois se poden emplear, non? Pero bueno, basicamente é iso, é como unha construción sostible. E o ideal sería que sería sostible dende non só os materiais, sino tamén na xente que traballa nesas construccións. Pensábamos que era un bo momento tamén para facer unha aposta en valor sobre as características que teñen este tipo de construccións e relacionalas coa bioconstrucción, ¿no? Porque moitas veces son máis bioconstrucción que nada, ¿no? Son todo tipo de construccións que están feitas na zona onde se dan os materiais, pola xente que habita os lugares, soen ser de funcionais, ¿no? Ademais das casas, pois todos as construccións accesorias que pode ter unha casa, dependendo do que se dedique a xente da casa. Nos oficios, porque parecenos un tema que vai acorde coa arquitectura vernácula, non? A especialización dos artesáns constructores era algo moi, moi habitual, algo que se está perdendo, pero de algún modo tampouco queremos caer nesa nostalgia ni, bueno, dar un pouco visibilidade tamén a aqueles oficios que ahora mesmo están en auxe ou que poden chegar a estar en auxe, porque, bueno, hai xente interesada en leválos a cabo, hai aprendices, hai mestres, veñen mestres moi recoñecidos a nivel nacional e internacional, e parecenos necesario enfatizar un pouco nesas figuras, ¿no? Valoralas. O Val de Lemos é un expositor de vivenda tradicional bioclimática perfecto, ¿no? Porque todas as casas de tapia, de técnica de construcción con terra, teñen, o sea, hai moitísimos exemplos. Tamén parecíanos un pouco coherente traer a este sitio en concreto especialistas no tema da tapia para estudar un pouco e para que os expertos falaran de como se pode levar a cabo unha rehabilitación ou unha construcción co esas técnicas nesta zona. Parece que por ser bio é máis caro, bueno, nos intentamos quitar ás veces etiquetas, estudar ben o tipo de construcción que se vai rehabilitar e a partir de aí facer, bueno, propostas máis sanas tamén para o que vai habitar a casa, ¿no? Realmente hai moita xente que se está preocupando, dende constructores que ven que hai cousas que le van utilizando moitos anos e que realmente lles está perxudicando, como pois a industria cementera, os poliuretanos e todo este tipo de materiais que pasaron de ser puntuais a ser, bueno, o común. Surge, eu creo que por necesidade, ¿no? Como sempre, pois por dar a coñecer,
por poñer en valor o que temos, o que moita xente ten investigado neste campo. Supoño que a xente asociase sempre porque, bueno, xente este máis seguro, non? É máis acollido cando tes a moitos como a ti.